terra das ortigas chámase Ortigueira, un concello do norte entre a ría do mesmo nome e 5 concellos: Cariño, Cedeira, Cerdido, As Pontes e Mañón. O número de parroquias con actividade regular, 20. Os camposantos destas freguesías acollen a derradeira das moradas de case 3 millares de familias. A observación directa, caso por caso, móstranos a típica situación diglósica. En 5 dos 20 cemiterios hai lápidas incluso en inglés e en francés. En galego, ningunha. O número de familias que manteñen a cultura tradicional para recordar os seus seres queridos é baixo, mais os seus textos teñen un altísimo valor. O rexurdimento transversal comezou desde a base hai medio século, no ano 72, en Devesos, con esta lápida gastada polo tempo. Foi por iniciativa dun mestre que tiña daquela 24 anos. Agora, o noso idioma está presente en 3 dos máis de 100 panteóns, entre eles o do escritor Narciso Luaces. 14 anos tardou o galego escrito en chegar de Devesos a Loiba, onde entrou no ano 86 da man do escritor Tucho Calvo. Despois, xa foi pasando de familia en familia. O tamén escritor Manuel López Foxo introduciu o novo modelo en San Claudio no ano 89. 3 máis tarde, no 92, o destino foi San Adrián de Veiga. Nos primeiros anos do século XXI, a lingua galega escrita abriu as portas en San Cristovo de Couzadoiro, en Cuíña e en Espasante. Posteriormente, chegou a Requeixo, na capital municipal, ás Neves, a San Cristovo de Couzadoiro, a Céltigos, Ladrido e a Mera de Riba. Despois das incorporacións máis recentes, hai epitafios escritos en galego en 15 das 20 parroquias e o proceso de transformación continúa aberto. Diverso, non hai etiquetas. As familias, as funerarias, os obradoiros de pedra e mármore e as tendas de flores e complementos teñen a palabra. Que a vida te agache e nos en silencio escutando este noso son.